Hai conversas que nos invitan a mirar o mundo con outros ollos. Conversas que nos lembran que os dereitos conquistados nunca foron un agasallo, senón o resultado da reflexión, do compromiso e da loita colectiva dos seres humanos ao longo da historia. Neste novo episodio de LCD Podcast achegámonos ao feminismo como ferramenta de transformación. Falaremos da necesidade de recuperar referentes femininos invisibilizados e de seguir abrindo espazos para o pensamento crítico e o debate. Unha conversa cunha das voces históricas do feminismo en Lugo, Carmen Díaz Simón, fundadora e presidenta do Foro Feminista de Lugo. Moi boas, Carmen, estou encantado de terte aquí con nós nunha charla acerca de feminismo e acerca de actualidade. Moitas gracias por estar con nós. Gracias a vos por convidarme. Vamos a empezar falando un pouquiño de ti, da túa labor como docente, como activista. E sobre todo vamos a centrarnos nesta faceta de fundadora e presidenta do Foro Feminista de Lugo. Como surxiu esta idea, este impulso? Pois veu un pouco a rebufo, como se di tamén, da miña experiencia previa no campo da educación para a paz, polo tanto, da defensa dos dereitos humanos, que, bueno, durante 40 anos pois militei nese eido, non? Parecíanos fundamental que o noso alumnado levara os instrumentos necesarios relativos ao coñecemento dos dereitos humanos como referente máximo da dignidade humana e polos que seguramente todas as loitas se poden enmarcar neles. A raíz desto, pois nos centros educativos fixemos unha serie de achegas, fomos achegando, fomos facendo actividades con vistas a traballar a igualdade. As nosas antecesoras deixáronnos as liñas duns camiños e unhas ideas tan boas e tan potentes que nos impulsou, a min nomeadamente, a procurar chegar a un grupo para facer ese traballo que víamos que estaba aínda por facer. E aí foi o xerme do Foro Feminista de Lugo, entendo. Efectivamente, aínda que o pensamento era individual, eu sempre creín no traballo de grupo, neste sentido pertenecín a moitos colectivos, como acabo de nomear algúns, outros de máis carácter social, outros de carácter político, e efectivamente penso que as ideas propias están moi ben telas, pero sempre as hai que confrontar, que as hai que complementar, co resto das persoas que nos rodean, en este caso, pois compañeiras que xa nos conocíamos dunhas longas traxectorias do campo educativo, fomos xuntándonos e fomos lle dando forma a esta posible intervención desde un foro colectivo, primeiro a nivel local, pero con incidencia tamén a outros niveis. Ao longo destes anos organizastes multitude de actividades, faladoiros, programas de radio, foros. Como valoras ti estes 10 anos deste ente que fundache? Pois xa me ocurrira con outras camiñadas que fixen na vida, que cando volves a vista atrás, nomeadamente cando me xubilei, e miro nos 40 anos de exercicio profesional todo o que fixen, case me parecía mentira, non? E entón agora, bueno, vanse cumplir 10 anos de poñer en marcha esta institución e tamén son moitas as cousas, case nos admiramos todas, de como se non tiñamos nada entre as mans, o sea que as ideas son poderosas porque moven o mundo, non? Pois bueno, pensamos o que nos apetecía traer á nosa cidade, impulsar, e con estes proxectiños pois fomos chamando ás portas das institucións, porque evidentemente nosotros pagamos unhas cuotas, nos reximos igual que calquera asociación, dende o ano, non sei se foi 21, xa formamos parte do rexistro da propia Xunta de Galicia, estamos legalizadas, temos a nosa cuota, temos as nosas asambleas e temos reunións de traballo xa desde un principio.
Tivemos sorte porque durante os cursos 18, 19, 19, 20 desenvolvéronse toda unha chea de faladoiros casi impensables, non? Na UNED ben o sabedes, que moitas veces chamas a determinada persoa e hai respostas diferentes según como señan eles e elas, non? E entón foi unha honra que enchemos o auditorio, por exemplo, do Vello Cárcere ou o Salón de Actos da Diputación, con xente como Marisa Soleto, como Ana de Miguel, como María Xosé Queizán. Todo isto trouxonos un coñecemento á cidade, pois moi importante, porque unha cousa é lelas e outra cousa é velas en directo, poder de formular preguntas. Porque é moi importante a formación neste eido para detectar mecanismos de desigualdade, novas formas de misoxinia. Por que é tan importante a mirada crítica? Pois é que resulta que sin a mirada crítica non nos vamos a enterar ben do que ocorre ao noso arredor. Teño que dicir que eu, antes de ter a pouco a media formación que teño, pois non vía, o sea que realmente non vía cousas que estaban a suceder ao meu alrededor. Entón, realmente non vemos as cousas como son, senón como nosotros somos. E esta mirada crítica é básica e esencial, porque senón estamos a perpetuar mecanismos de opresión ou de dominación ou de espolio, témola que aplicar a todos os eidos da nosa vida. E isto reconforta-nos. A min, por exemplo, estou moi contenta de ter a miña visión crítica, evidentemente. Non é que seña a maravilla universal, pero é a miña. E gústame, polo menos, enterarme das cousas que pasan. Ou seña que o coñecemento non te libera das opresións, pero non é que te faga máis levadeiras, que hai que loitar en contra de moitas. E gústame saber por que suceden as cousas para poder un pouco, pois, tamén combatilas. O foro actualmente está desarrollando unha exposición que ten por título Xenealoxía feminista, mulleres para pensar, ideas para defender. De que se trata esta nova actividade, Carmen? Pois esta actividade botamos máis dun ano pensando en ela. Por qué? Porque sería como colofón, é dicir, que pecharía este ciclo de 10 anos e dunha maneira que nos parece que é adecuada. Porque soubemos, ao longo destes 10 anos, que o feminismo ten máis de 300 anos de historia, que había xente superpotente que nos antecedeu, nos tempos de penumbras e de sombras, pero tamén no século da ilustración e da razón que nos negaban a nós, pois fundamentaron unha sociedade basada en prexuizos que nos deixaba a metade da sociedade fora do que eran os dereitos civís, os dereitos educativos, calquer tipo de dereito. É dicir, que na Revolución Francesa, que todos admiramos e todas, pois había os dereitos do cidadá. Unha compañeira, Olympe de Gouges, en París, que había participado nestas revoltas, pois foi preguntar se eses dereitos concernían tamén ás mulleres ou como era o asunto. E dixeronlle que non, que exactamente era literal, que era des hommes, só dos homes. Entón, ela foi a primeira que xa escribiu os dereitos das mulleres, que siguen vixentes aínda a día de hoxe. E como ela, non somente na Revolución Francesa, sino que máis lonxe en Inglaterra, Mary Wollstonecraft escribiu A Vindicación das mulleres. Outro libro que recolle e que recomendaría, porque a día de hoxe sigue estando vixente. Esta muller, Mary, é a nai de Mary Shelley, a que escribiu Frankenstein, que na nosa infancia descoñecíamos que fora escrita por unha muller. Por isto de falta de referentes. Os poucos que tiñamos tamén estaban ocultos, non? E a través desta xenealoxía o que pretendemos é basicamente os principios que rixen saber a xenealoxía de un. Dache poder, dache entendemento, é unha liña de legitimación
Polo tanto, cando aparecemos nos escenarios e dices, xa están aquí as feministas. No, perdona, xa nos antecederon moitas antes que a nós e nosotros somos herdeiras desas pioneiras e quixémolas recoller nunha exposición que ten uns 30 cartaces ca imaxen de cada unha delas durante varias etapas, non? Nas que se pode dividir hasta os tempos actuais, pero tamén frases poderosas destas mulleres e acompáñase tamén cada imaxen cun QR onde se pode descargar toda a súa, bueno, a maior parte da súa obra. Polo tanto, isto é un instrumento moi pedagóxico, moi potente, que nos gustou e disfrutamos facendo, pero tamén disfrutamos moito cedendo a diversas institucións, nomeadamente aquí na UNED, tamén acollestes esta exposición, e estamos a seguir, que nos la están xa demandando para o ano 27. Ademais desta exposición, o foro sigue moi activo, con faladoiros, con novas exposicións. Cal é a importancia destes espazos de reivindicación e de sensibilización para ti? Dende un principio, tiñamos uns obxectivos claros, que era, a parte da autoformación, tamén difundir, coñecer primeiramente e difundir o pensamento feminista, que é unha teoría político-filosófica de carácter ético e que é fundamental nunha sociedade aberta e democrática como é a nosa. Porque teño que dicir tamén que as feministas todas referentes sempre defenderon a democracia, desde Flora Tristán, pasando por todas, Kate Millett, é dicir, todas elas se enmarcan a súa traxectoria dentro de sistemas democráticos. As sufraxistas todas, que loitaban polos dereitos ao voto, tamén eran partidarias da abolición da escravitude, por exemplo. O sea, nosotros sempre participamos, ao lado dos nosos compañeiros, en loitas fundamentais para os avances sociais de todos, non solamente das mulleres. É que o certo é que o feminismo está en unha etapa de avance considerable. No obstante, na sociedade actual hai unha serie de resistencias a elo tamén, non? Podemos velo cada día. Cal é o teu balance da situación no noso territorio, en Galicia? Tantos dereitos como os avances sabemos que non se fan de unha soa vez e para sempre. Nosotros incluso dentro do feminismo falamos de ondas, no sentido de que unha onda do mar é unha metáfora boa porque produces un avance, pero vai seguida dun retrouso, dunha volta atrás. En estes momentos, pois evidentemente, sí que corren ventos de atrancos e de atrasos e de deslegitimización do propio feminismo. Por eso nos parece tan importante que se coñeza, é dicir, que por que estamos aquí, que é o que nos dá forza, cal é a nosa maneira de pensar. E todo está recollido, porque o contrato sexual que houbo entre homes e mulleres, vamos a dicir, fai séculos, deu lugar a unhos roles determinados, tanto para homes como para mulleres, bueno, sobre unha cuestión, sobre unha sinrazón, que serían os privilexios para os homes e o sometemento ou dominio para as mulleres. Nunha sociedade igualitaria, sabemos que isto hoxe en día é insostible, pero están facendo abertamente a defensa destes asuntos. Estamos vendo que a dereita ou a extrema dereita nos está arrinconando outra vez e está tachando dun plumazo co consentimento de outras forzas achegadas a eles moitos dos avances que temos construído, pero non solamente en este eido. Por exemplo, nesta última visita sabemos que o Papa León XIV pois, falou no Congreso en contra dos dereitos que temos conquistados, por exemplo, o dereito ao aborto, tamén polo que me atañe, e estou de acordo tamén incluso da eutanasia. Entonces, non sei como podemos consentir certas cousas sin ruborizarnos. E creo que o coñecemento por parte das persoas do que significa o feminismo axudaríanos a estar máis armadas ou, como se dice, ter máis instrumentos para ter esa visión crítica e detectar cando nos están facendo voltar atrás. Dende a túa experiencia profesional e tras este longo aprendizaxe,
gustaríame que compartiras con nós que isto que te move, que te apaixoa para esa defensa de esta causa e de tantas causas que levas defendido ao longo da tua vida. Ben, ao que sempre me moveu foi pois os principios de humanistas, que, o sea, que tampouco non é nada rompedor, como é a convivencia, o respeto ás demais persoas. Neste caso, especialmente, ver a situación na que se atopan moitas mulleres en outras coordenadas do mundo, eso conmóvenos e conmóveme, non solamente mulleres, que a infancia como está, é dicir, os matrimonios infantís, é dicir, as violacións en grupo, quero dicir que está pasando? Todo isto se fa, o sea, ou a mí móveme porque quero unha sociedade mellor. Eu teño fillos, e teño neto, e teño... Bueno, pues como todas as persoas que, bueno, que queren, poden ter ou non ter, que de ter familiares eso non implica nada. Por eso podes te poñer igualmente no lugar dos demais, non? Entón, penso que o mundo ten que ser un lugar máis habitable, donde os dereitos humanos estén recollidos nas constitucións que en este momento non están. Vai estar, bueno, unha das persoas que últimamente é un exemplo do que pode ser o sometemento, unha dictadura coercitiva ou un patriarcado de coerción como pode ser en Afganistán, pues Hadija Amin, non? Que tuvo que marchar porque te asesina simplemente porque non estás de acordo en ir velada, é dicir, non nos poden borrar a mitade da poboación dun plumazo. E hai outras formas máis sutís, aquí en lugares cercanos, que tamén as estamos sufrindo. Porque para que o patriarcado resista, pois xa necesita certo grado de violencia. E iso é o que tamén nos conmove, porque claro, os asasinatos de mulleres que a cotío nos están rodeando, por exemplo, agora xa van neste 2026 24 mulleres asasinadas, pois concernenos a todos. E esa é a expresión máxima da violencia, pero hai, por debaixo do iceberg, hai todo outro cúmulo de violencias. Que mensaxe lle poderías dar a esa persoa que todavía ve o feminismo como algo non urxente? Ceder privilexios non é unha cousa doada. Nin a nobleza os cedeu alegremente a plebe, nen os homes, non todos, pero moitos deles, van ceder graciosamente eses privilexios que teñen. É unha vida moito máis regalada se podes ter unha muller, vou a decir, esclava, entre comillas, ás túas ordes. Si tú podes comprar mulleres como se está facendo aínda na nosa sociedade. Xa están tardando estes gobernos progresistas en sacar unha lei de abolición do sistema prostitucional. O mesmo que digo isto, tamén digo que a pornografía é un insulto, é unha simboloxía para decir que nós, as mulleres, non valemos nada, valemos menos que un animal, como dicían agora, fai pouco, en Irán. Por exemplo, é que non poden nin sair da casa. Pois isto están pasando cousas aquí e están ao alcance da nosa xuventude. Entón, eso non se pode seguir por ese camiño. Se tuveramos conciencia, pois actuaríase de outra maneira. Xa sei que hai xente que non ten conciencia, vamos a decir, non? Ou ten unha conciencia contraria. Eu vou non excusar pola ignorancia e tamén porque, claro, é unha vida moito máis doada gozar de privilexios. Para finalizar, Carmen, unha conversa con intensidade, vamos a botar unha ollada hacia atrás e vou a apoiarme nun texto recente do escritor Lois Pérez que ambos coñecemos e que falaba na presentación da súa última novela de que nos cambios sociais, nos procesos de cambio social sempre hai unha dualidade de desazón e de dor e por outro lado de esperanza, non? Esta afirmación interpelaba a túa xeración, esa xeración de finais dos 70, principios dos 80. Eu quería saber como ti encarnaches a loita en cambio social, e como fruto a moitas persoas, cal era o motor de esa esperanza, de ese cambio?
Pois naqueles anos realmente tiñamos ben claro que había que propiciar un cambio de situación. Vivíamos baixo unha ditadura na que as libertades todas estaban coartadas, tiñamos medo, eu pasei moito medo, levando, pois, por exemplo, o meu fillo da man en manifestacións, lembro unha en Padrón, pois donde un guardia civil sacou unha pistola, pero, o sea, pois non disparou, pero tamén podía haber sucedido, non? Pero tiñamos esa esperanza de que un mundo mellor era posible, e ademais tiñamos que loitar por el, porque senón, é dicir, non nos lo iban a conceder, así vimos como foi a historia do país, senón a base de loita, non? A esperanza, aínda que é un sentimento particular, individual, a min gústame compartila con a xente da miña xeración ou da sociedade na que me tocou vivir, convertíndoa en utopías. Esas utopías que poñemos nun horizonte, pero sabemos que hacia elas debemos de camiñar, non? Entón, éramos novos, a iso xa engade un plus de máis esperanza, porque se estás desesperanzado cando eres nova, pois xa non che digo co paso dos anos. Pero tamén aínda nos mantén, a pesar do paso do tempo, con esperanzas novas, con proxectos que pensamos que son posibles, como foi posible parar a central nuclear de Xove. E este espírito, bueno, creo que un pouco se recolle, sorprendentemente tamén para min, teño que dicir, que non sabía de que iba esta novela, hasta que me adicou e me deu para ler. E bueno, foi unha sorpresa difícil, supoño que tamén para el escribila, pero foi reconfortante. Paréceme que é unha lección de vida e que me gusta que, bueno, pois a xente que vive comigo, pois teñas esas actitudes, non solamente elas, o gallato moita da xente que conhecemos, pois sí que é partícipe desta posición utópica, esperanzada, pero tamén optimista, de que as cousas poden mellorar. E, dende logo, co feminismo tamén se vai a contribuir a que esa sociedade sexa mellor. Carmen, un placer que esteras con nós aquí na tua casa da UNED. Argumentos moi claros, argumentos firmes. Eu solamente decirche que aquí estaremos sempre para que nos visites e para poder botar unha parola contigo. Moitas gracias por todo. Bueno, pois moitas gracias a todos vos, especialmente a ti, Carlos.